certo que había dúas preguntas pendentes, non? Que non advertín, en todo caso estábamos aí moi apretados de tempo, retomarémola, se queredes os que queríades intervir na parte final desta mesa e tamén me gustaría pedirvos un pequeno esforzo, entendo que son 5 minutos, cando rematemos a sesión intentaremos que sea pois, a menos 5, menos 10 para ter ese tempo e non pedirvos un tempo extra o previsto no programa, no que faremos outro pequeno mentimeter, non? Con dúas pequenas cuestións un pouco para que nos axudedes na planificación do que é algo colectivo, non? Non se trata de tratar aquí os temas que a mí me interesan, o que interesan a organización, sino tratar os temas que vos interesan a vos, porque isto é unha ferramenta. E basicamente vos preguntar cales son os temas que máis interesan para as próximas reunións para a planificación e despois deixando un pequeno espazo para que, en caso de que se nos escaparan temas, que seguramente sí, pois que engadades pois, as vosas propias propostas para introducir na planificación. Bueno, nesta mesa de experiencias locais, seguimos con esta dinámica, bueno, grazas tamén ao traballo feito por Benito Blanco na identificación de experiencias de onte e de hoxe. Hoxe contamos con Bernardo Varela, concelleiro de Medio Ambiente do Concello de Allariz. Contamos tamén con Inés Rozas, mestra composteira do Concello da Illa de Arousa, e con Óscar Miranda, técnico de Medio Ambiente do Concello de Arteixo. A dinámica, comentábamos antes, Óscar, que unha intervención dos 15-20 minutos para despois ir, bueno, ter a posibilidade de rascar esos 10 minutos que nos permitan ter unha parte así como de media hora de preguntas e intervencións, reflexións e nada máis. Se queredes seguimos o orden previsto no programa, Bernardo, e cando queiras. Escoitaseme? Sí, ahora. En primeiro lugar, moitas grazas, por suposto, á organización por ternos convidado a este foro. Eu creo que é algo necesario, que é algo que nos preocupa e que nos ocupa nos nosos concellos. E vou vos a contar unha experiencia que levamos feito en Allariz dende fai anos e que agardo que non deriven que mañá teña ali o Corpo de Inspección da Xunta de Galicia para reñirnos, porque todo sería posible, non? Porque é certo que algunhas das cousas que plantexamos xa se plantexaron fai anos a propia Administración Autonómica, porque non lle víamos un encaixe legal, e fomos solventando a medida que se puido, e polo que vexo na nova lei de residuos isto non vai ter unha solución, sino que máis ben se vai a complicar, e sinceramente preocúpame, e eu creo que tamén nos debería de preocupar a todos e todas. E o programa VEI, o programa VER, que é o último que puxemos en marcha, a ver se acerto. Non sei se aquí está apagado. Sí. Vale, é básico encendelo, sí. Vale, aquí está Allariz, supoño que a maioría de vos nos coñece onde estamos, somos 6.400 habitantes agora mesmo, en 92 núcleos de poboación, que é un dato importante e que fai a nosa realidade moi distinta do resto do Estado, non? Posto que os problemas para unha xestión dos residuos se multiplican cando estás a falar de unha dispersión poboacional tan importante. Nós somos reserva da biosfera, con outros 4 concellos, consideramos uns lugares privilexiados por home e a natureza e nesa línea traballamos. O obxectivo deste proxecto, do RE en concreto, é un obxectivo de economía circular, o Concello como facilitador, produtor, pero tamén recollendo separadamente o material que xenera a nosa hostelería, por eso esa diapo, non? E devolver esa materia orgánica que se xenera outra vez aos campos de onde sae en boa medida os alimentos que se poden consumir en Allariz. O programa B, en 2015-2020, o que buscaba era separar a materia orgánica para facer compost, separar e reciclar envases lixeiros, plásticos, papel cartón, e vidro e outros materiais para a súa venda. E o noso objetivo era o 80%, evidentemente non chegamos. E aí unha cuestión. A ver, nós sí que nos centramos na separación de materia orgánica porque entendemos que o que se fai en materia orgánica favorece o resto de fraccións. É dicir, se tú traballas na separación da materia orgánica, que ao final é prácticamente o 50% dos residuos que xeneramos, vas a mellorar sustancialmente o resto das fraccións. E iso témolo visto e témolo demostrado ao longo destes anos. O noso compromiso municipal inicial foi
conxelar as tasas no período 2015-2020. De feito, direivos que nós non fixemos a rebaixa do 10% que decía antes Luís Lamas, porque considerábamos que non podía ser que reducíramos. É un mensaxe para min equivocado e, polo tanto, seguimos pagando a Sogama o precio da tonelada marcado por non reducir o 10%. Eu son algo cabezón, tamén é verdade. Pero é que esa era unha mensaxe totalmente trabucada de cada cidadanía, que podíamos reducir o prezo das tasas, cando en realidade é certo que na maior parte dos casos non nos chegan as tasas para cubrir o custe, non? Entón, eso de andarlle reducindo o custe que non ten nin cabeza, na miña humilde opinión. Identificación dos recursos, materia orgánica, compostaxe, papel cartón, reciclaxe, vidro, reciclaxe, envases plásticos, reciclaxe. Compostaxe familiar. A día de hoxe temos repartidos uns 550 composteiros individuais aproximadamente. O ano pasado, comentaba fai un momento con técnicos da Consellería, nós este ano non fixemos a solicitude das axudas, en 2020 e 2021 sí, pero claro, é que como ti tes un marco que no noso caso solicitáramos 200 composteiros, xa tiñamos 350 instalados, pois ao final é que non tiña que darlle composteiros, porque non había esa demanda. Este ano volvo a ter demanda, é dicir, volveu a haber xente que me pide composteiros individuais, pero eso non é algo, e ademais, que a situación de pandemia que tuvemos en 2020 e 2021 era moi difícil facer charlas de concienciación, chegar á cidadanía, etc. Non? Pero, bueno, esos composteiros funcionan, nos facemos revisións en colaboración con a ADEGA anualmente, e excepto un caso que, bueno, hai casos que son de esforzo persoal, porque nunha familia, cando chegaron a facer a comprobación de como iba o composteiro, fixeran un virato no chan e meteran o composteiro no chan. Imaginádevos o esforzo que fixeron. Tiñan interés, desde logo, non? Pero, en xeral, faixe un bon uso deles e funcionan, porque a xente por eso os pide, non? E despois, as zonas de compostaxe comunitario, que iniciamos en 2016, era un proxecto bastante pioneiro aquí no país. Hoxe, na provincia de Pontevedra, está bastante estendido. Tiñamos unha parte que eran os composteiros comunitarios en 1000 litros, composteiros de 1000 litros de gran capacidade, que o ano pasado incrementamos en 10 a través das axudas da Consellería. Esas 22 zonas de compostaxe comunitaria teñen un número de composteiros en función da cantidade de xente que vive nese entorno e o consumo de auga que hai, porque é certo que en Allariz temos bastante xente que non está empadronada e, sin embargo, vive, non? Entón, en función daquelas casas que teñen consumo de auga e en función do número de empadronamentos, poñíamos o número de composteiros. Ahora mesmo hai algunha zona que ten 16 composteiros e outra zonas que teñen 4, únicamente en función desa distribución. E o que vedes o carón, que é esa zona de acopio de materia vegetal, eso é o que temos hoxe desbordado, é dicir, temos máis demanda da que realmente do que damos sacado deses entornos. Aí comentaba que incluso unha das posibles solucións é que de alguna forma ou ben desde a Xunta ou ben desde a Diputación, porque non ten sentido que un concello teña un camión con capacidade de extracción do material e trituración, porque o problema é que levar este material, se non o trituras in situ, é costosísimo porque ocupa muitísimo volume, non? Entón, eso sería unha opción. Claro, non o pode pedir o Concello de Allariz para Allariz, porque eu vou non usar 10 veces o ano, non sei se me explico. Sin embargo, se eso se fixera dunha forma coordinada, tería moito sentido. E, a pesares de que moitas veces non o vemos, sobre todo nos entornos onde temos vivendas unifamiliares e urbanizacións, prométovos que é unha salvaxada a cantidade de material e que acaba indo ao contedor verde, ao de rechazo, porque evidentemente a xente non ten que facer con ese material, non o vai deixar no seu xardinciño. Cando é unha finca grande, sí, pero nun xardín de 50, 60, 100 metros non deixan as podas ali nin as queiman. O que fan é, en canto valeiras o contenedor, botarcho dentro. Entón, isto sí que me parece unha medida que se pode implementar en calquer lugar, sempre que teñas un espazo verde preto, pero hai que darlle despois esa viabilidade no tempo. Bueno, isto é un pouco esa zonificación que vos comentaba, con 25 zonas de compostaxe no entorno do casco histórico. Isto fixose na vila, lóxicamente os 550 composteiros estes individuais repartíronse neses núcleos de poboación, nos pequenos núcleos de poboación, pero na vila o que se fixo foi implementar estas zonas de compostaxe. Por sorte, temos bastantes zonas verdes e, polo tanto, foi relativamente doado. Ao principio tuvemos algunha crítica e iso foise superando e hoxe a xente usa isto, non tanto como a mí me gustaría, pero, bueno, distintas zonas de compostaxe, donde non hai espazos, donde non hai fincas ao redor, donde non hai ese uso, digamos, residencial en chalets,
simplemente temos composteiros, donde hai ese uso residencial en chalets ou casas unifamiliares e donde temos a zona de acopio de material vegetal o carón. Tuvemos que ir aprendendo eses cartaces que vedes que hai na parte superior, bueno, é para dicirlle a xente cal é o composteiro en uso e despois o que non poden botar, non? Porque deposita céspede restos na zona, son materia orgánica, non botes isto e isto e isto, o que te ibas atopando co paso do tempo neses espazos. E en cada unha das illas vedes que hai outros dous caixós distintos, un é o da astela, folla, dependendo da época do ano, vamos implementando un estructurante distinto, e outro é o do compost, que a donde devolvemos o compost que xa está cribado e preparado para uso para que os veciños podan facer uso del. É a súa recompensa, por así decirlo, non? Aí temos a cabiña que adquirimos para facer isto, o movimento que se fai nos distintos composteiros, sácase para big bags, e despois implementamos outro sistema a maiores que foi o recollida porta a porta. Por qué? Porque, claro, un restaurante solo enchíanos un composteiro destes en 4 días, non? Entón, eso non podía ser. Entón, puxemos en marcha un sistema especialmente para casco histórico. Nós temos moita hostelería, temos moito turismo, e entón tiñamos ese problema real de que nos asobardaba as zonas de compostaxe se alguén quería levar ese material. E despois, que é unha parte moi importante do lixo que vai aos nosos contedores, non? O que producen os que nos chamamos grandes productores, restaurantes, a gardería municipal, os colexios, froiterías, peixerías, panaderías, pasterías, fornos de pan, florerías, bueno, pois ese material recóllese separadamente nesa cabiña, damos uns contedores 3 días á semana, e eses 3 días á semana facemos a recollida. E outros 2 días á semana facemos a recollida do vidro, porque no casco histórico retiramos toda a contaminarización, eso levámoslo para fora, e aí recollemos tamén o vidro, independentemente de que temos moitísimo iglú de vidro repartido, pero non en casco histórico. A nos, eso parecíanos algo tamén fundamental. A bijana que comentaba un compañeiro anteriormente ten unha limitación, e a limitación é, a nosa bijana é un tamaño medio, pero chega un momento en que se atraganta, vamos a decir así. O sea, se lle botas moito non dá feito. Simplemente a bijana o que che garante é unha temperatura e unha capacidade de incrementar a velocidade de tratamento, pero non podes botar ali sin tino, porque eso non dá, non aguanta, non soporta a cantidade. Entonces, bueno, dá para o que dá, e para min non é unha solución máxica. Pode ser unha solución para un restaurante concreto que ten ali o seu espazo, vale, pero non é unha solución para unha entidade como a nós, vale. Despois temos un sistema de silos para a compostaxe, e iso é o que usamos, un sistema de silos onde recollemos os lixiviados e facemos un compost mediante pilas, como se fixo toda a vida, non? Aportamos, lóxicamente, estructurante, e cando rematamos, facemos un cribado e levámolo aos distintos espazos. Vamos a ver agora. Aí tedes cargando un remolque esparexedor, e aí temos, ese sería o resultado final, ese que vedes aí, e, por exemplo, zonas onde se emprega o material. Non se pode vender como abono, legalmente non sería posible, pero a xente sí que non lo demanda para o seu emprego. Facemos un control da calidade dese material que sacamos e vámolo repartindo nos propios espacios municipais e algún particular que non lo demanda, non? Co cual entendemos que é un sistema de recuperación, de pechar o ciclo. Con todo iso, pois onde estábamos no 2019 e onde estamos no 2021? Pois os datos non son alentadores, como podedes ver, son datos reais. Contedor verde, é dicir, rechazo. No 2019 estábamos en 1.796.971 kilos e no 2021 en 1.821.810 kilos, o sea que 293 kilos casi por habitante ya, non? É certo que esta cantidade está moi deturpada. E que quero dicir con eso? Lóxicamente, nós temos un nivel de turismo que fai que no verán prácticamente cuadripliquemos poboación. Claro, pois entón, eu podo falar dos 6.400 habitantes, pero hai momentos que teño 20.000. Bueno, pois a miña media vai ser sempre moi relativa. E como decían uns da Universidade Autónoma de Madrid, que fixeron un estudio que era dialogosrb.net, un estudio que se fixo en 4 reservas da biosfera, podedes velo, eles comentaban, un deles era catedrático emérito da Autónoma de Madrid, decía, bueno, hai que ver o coste de oportunidade, é dicir, se non hubiéramos implementado estas medidas, onde estaríamos agora? Pois estaríamos moito peor, lóxicamente, non?
En iglú vidro estábamos en 207.340 kilos en 2019, hoxe estamos en 214.630, estamos en 36 kilos por habitante e ano. Moi por enriba da media galega, tamén é verdade que aí ten que ver tamén o turismo, lóxicamente. En contenedor amarelo, envases plásticos, 137.140 kilos, 22 kilos por habitante e ano, hoxe estamos en 164.260 kilos, 26,5 kilos por habitante e ano. Temos en todas as parroquias e prácticamente en todos os núcleos de poboación contenedor amarelo. O contenedor amarelo a min é o que menos me preocupa. A que vou? Que se nun núcleo non hai que recoller máis que cada 4 semanas, o contenedor amarelo, se vai realmente, únicamente en base, non ten problema. Non hai por que incrementar a frecuencia de recollida. Porque, claro, ti cando falas con Ecoembes, dicen, porque, claro, tú vas a poñer un contenedor amarelo para 10 veciños. Oye, é o meu problema. E o que pasa é que podo regular a frecuencia das recollidas. Non teño por que ir a recollerlles todas as semanas ese contenedor amarelo se non ten sentido recollerlo. Home, a miña aspiración é ter moitos máis contenedores amarelos, se seguimos en ese modelo, que contenedores verdes. Sería o lóxico, porque en volumen generas moitísimo máis amarelo. Eu, por lo menos, na miña casa, non sei se pasa nas vosas. Pero, bueno, eu teño que sacar a bolsa de amarelo todos os días, porque en envases eso é abafante, non? Que ese é outro tema que se debería tratar, que algo se falou antes, que é o tema da reducción dos envases. Non, eso non é competencia municipal. Aí teñen que intervir o Estado e a Xunta. Lóxicamente, a nós, eso, bueno, cheganos o que nos chega, pero o primeiro paso, por suposto, que a reducción na cantidade que se xenera. E nós aí temos moi pouco no que intervir, como administración local. Papel cartón, 146.780 kilos, 166.000 o ano pasado, 26 kilos por habitante e ano. Outros, que son pilas, roupa, fluorescentes, voluminosos. En voluminosos sí que temos reducido moito. Materia orgánica compostada, uns 760.000 kilos ao ano. Pero, bueno, aí boa parte tamén é da parte esta vegetal, que vai o carón da propia materia orgánica, por suposto, dos composteiros individuais que ten a xente, o sea, un sumatorio de todo ese proceso que vos comentaba anteriormente, non? Estaríamos en torno a un 45% no 2021. Pero xa digo que estamos aí. Eu levo anos que estou entre 40, pero non vamos a máis. Algún problema temos porque non somos capaces de incrementar esa porcentaxe. Contenedor verde, reducir contedores, os nosos obxectivos, non? Reducir contedores, mellorar as recollidas e incrementar os contedores, en iglú vidro, contenedor amarelo, incremento de contedores, poño aí entre fomento, mellor separación de envases, novos sistemas. Nós onte nos instalaron o sistema que se comentaria anteriormente, os reciclos, pero que iso é unha instalación singular, eu entendo como un estudio, porque esa non vai ser a solución. O que teria que haber é unha recuperación nos puntos de venda, lóxicamente, non? O sea, eu, como se fixo, por certo, toda a vida, entendo que é un problema para os produtores e para as cadeas comerciais, porque necesitan un volumen moi importante para recuperar ese tipo de envases. Pero é o seu problema. Ahora mesmo estándolo cargando a nós. E se a xente recibe... Eu, cando era pequeno, as gaseosas e os sifós na miña casa non se perdía un. Volvían todos á tenda donde... Por qué? Porque che pagaban por esa recollida, non? Entón, está claro que os modelos xa existen. Que ten un coste para as empresas implementalos? Eles terán que ver como se solventa e explicarlo á cidadanía. Pero, ao final, nós aquí estamos para dar solucións a uns problemas que, evidentemente, son a nosa competencia, pero nos veñen en moitos casos impostos, non? Continuar o seguimento de concienciación, sí. E fixadevos o que poño aí. Bueno, voluminosos, eu estou de acordo con quen falaba dos colchós. Ahora hai unha planta que se vai poñer en marcha, a min quedaron de vir esta semana, non viñeron a buscar os colchós, efectivamente, pero eso tamén, claro, que debería haber un pago cada vez que se entrega un colchón novo e para a recuperación do colchón vello, que fora obligatorio por parte da empresa. Eso cae de caixón, igual que pasa con unha nevera ou con calquer outro material, non? Por certo, no papel cartón temos, a parte dos contedores, temos un sistema porta a porta. Nós temos moito comercio, o tema de outlets, o tema de comercio local, entón facemos unha recollida porta a porta para liberar os contedores azuis desa carga de material, porque senón sería inviable, non chegarían, teríamos que poñer contedores infinitos, non? No plan 2022-2025, continuar co seguimento e concienciación, posta en marcha dos vixiantes ambientais, e que a posta en marcha dos vixiantes ambientais, xa vos digo, eso verédelo, creo, co tempo, todos e todas o veremos, que chega un punto en que, por moito que conciencies, ou das pasos nos cuales sexa obligatorio que se faga esa recuperación, ese reciclaxe, esa separación, ou senón, dá igual, porque eu me poño de moi mala virgen cando levanto un contenedor e vexo ali, ao lado do amarelo,
a garrafa de 5 litros de plástico sin aplastar, os Vicks ali tirados, etc. Pero a ver, se teñen o amarelo ao lado, pois ao final saben perfectamente que iso é do amarelo, que non é do verde, non? Bueno, pois eu podo intentar conciencialos. Ahora, o que non se acabe concienciando, outro día falando ali con un restaurador, o sea, unha persoa que ten un restaurante en Allariz, bueno, pois este home é marroquí, e eu explicáballe que tiña que facer separación e tal, e que lle entregábamos uns composteiros para que separara, porque está nun ámbito non urbano, e dicíame, sí, yo lo entiendo todo, yo lo entiendo. Lo entiendo porque en Dinamarca, que era onde estuvera fai 7 anos, por botar unha bolsa de lixo equivocada, pequena, calcaronlle 4.000 euros. Entón, o home entendió perfectamente. Non facía falta que lle insistira moito en explicarlle como había que facer a separación. Ele entendía. Vale, pois, desgraciadamente, o que non entenda, en algún momento teremos que explicarlo por métodos, digamos, máis expresivos. Vamos a ser así suaves. E despois o punto ver. O punto ver empezamos o ano pasado. Bueno, alégrome que vayan sair estas axudas agora para poñer en marcha puntos de recuperación de materiais que se entregan. Nós puxémoslo en marcha o ano pasado, como as outras subvencións as tiñamos pedidas e estas non saliron nesa línea, pois tuvemos que ir facendo o camiño sós. Igual que tamén teño que decir que este ano non pedimos as subvencións porque ao final é que tiñamos difícil encaixe, porque como xa temos moitas cousas feitas, moitas veces con fondos propios, xa casi non temos por onde meter, non? O ano anterior sí, pero este ano pois non as pedimos, que manda truco, pero non podíamos pedilas, non lle vía como. Pero bueno, e non metín o do punto ver, Dios, que desastre. Bueno, o punto ver en que consiste? Eu creo que sí que estaba no pincho, pero ao mellor collen un equivocado. O punto ver é unha nave que ten o Concello de Allariz, donde, aparte do que sería o punto limpo, tradicional, donde levan as neveras, lavadoras, etc., a xente leva aquilo que máis ou menos funciona. Ás veces cousas hasta sin estrenar, cuadros sin estrenar, etc. Podedes buscalo en internet. Bueno, eso chega a ese punto limpo, clasifica unha persoa que temos ali, que é Miguel, que en realidad o seu traballo é emerxencias, pero que isto lle gusta, entón non lle bota tempo, o sea, non sabe o tempo nin que lle dedica a isto, e queda ca xente polas mañás, pola tarde, dalle igual, un fin de semana. Se alguén visualiza algo que lle interesa, que pode interesarlle para a súa vivenda, e o único que lle pide é que cando chega a súa vivenda, que lle faga unha foto de onde está funcionando. E iso cárgase. E iso ten unha capacidade de acción bestial. O sea, hai días que recibimos ao mellor 20 elementos que son susceptibles de recuperación e que salen 6 ou 7. E ven xente non xa de Allariz, sino de fora. Nós non admitimos cousas que non sean de Allariz no punto ver. Non admitimos para traer, pero para levar sí que admitimos que veñan de calquer lugar. E a verdade é que eu confeso que me sorprendeu. Eu non tiña moitas expectativas co sistema, porque vivimos no país en que vivimos, pero sí que hai xente que incluso xa pasa todas as semanas por ali para ver se hai algo que lle vale. Vale, o sea, xa a búsqueda vai nesa liña. E está funcionando moi ben. É verdade que aí, por sorte, houve a persoa axeitada para poder levar adiante este proxecto, e aí eu sí que, na medida en que nós o estamos facendo, animaríavos, se podedes poñer en marcha un proxecto deste tipo, porque ademais é moi satisfactorio para a cidadanía. Mais alá de que, evidentemente, porque hai veces que a xente, temas de gimnasia, non vexades xente que se aburre da barra de correr, ou eu que sei, ali deixan, e iso enseguida ten unha saída, pero non é eso, sino pequenos motocultores, motoserras. É alucinante o que a xente deixa. Por exemplo, unha motoserra pasounos, o señor deixou na ali, decía Miguel, deixouna porque non lle funcionaba. Non. É que lle puxera, cando quiso darlle a volta, o sea, afiar a cadea, o que fixo foi darlle a volta, poñelo ao revés. E chamei e dixe, mira, que xa isto funciona. Da igual, xa comprei outra, porque despois o modelo tamén vai moita nesa línea, non? A xente, cando ten ganas de cambiar, o que hasta dice, isto xa está estropeado, pero televisores, pantalla plana, non sei que funcionando, ou porque tiña un pequeno roce no cable e ali o deixaba. Entón, eso sí que está sendo moi satisfactorio. E outro, é satisfactorio a veces sí, a veces non, porque cando ves que non das avanzado e despois que non... Eu sí que sigo defendendo que a separación da materia orgánica é absolutamente básica e prioritaria
e que, dende logo, ou nos facilitan as cousas para que nos podamos facer, de alguna forma, un tratamento dese material, ou, senón, eu estou pensando en leválo a Verín, e me parece algo incluso, para empezar, ambientalmente máis que discutible. Que vaya a coller algo que basicamente é auga, metelo nun camión, e xa non vos digo nada se teño que ir todos os días con un camión desde Allariz hasta Verín, que iso é 1 hora de ida e volta. E aparte, despois hai que traballar, por suposto, na línea de nos pequenos núcleos, a idea non pode ser poñer ali un quinto contedor, porque entonces de que estamos a falar? Se poñemos un quinto contenedor nos núcleos, quen vai a pasar a recoller ese contenedor? Que vamos a pasar todos os días? Unha vez a semana? Cando abras ese contenedor ao cabo de 5 días, non sei na costa, pero no Concello de Allariz a 40 grados a recacheira, prometo-vos que vamos. Eu se son veciño xa non abro o contenedor porque dali pode sair calquer cousa. Entón, temos que centrarnos na realidade do noso país, no que poida ser, e entre as distintas administracións colaborar, porque a competencia é nosa, pero é unha competencia de todos, e tamén, por suposto, da cidadanía. Nada máis, moitas gracias. Bueno, bos días a todos, grazas pola invitación. Eu son Inés Rozas, a mestra composteira da Illa da Arousa actualmente. Vou vos comentar un pouco o que se fixo nas últimas décadas. Dame medo dicilo porque isto está sendo un traballo de formiguiña, pero os obxectivos hai que empezar a cumplilos xa e non chegamos. Bueno, primeiro quero vos poñer en situación. A Illa da Arousa creemos que temos unhas características especiais. Temos unha extensión de 7 km cuadrados, moi pequena, evidentemente. 36 km de costa, 11 deles de praia, e os habitantes, os empadronados son aproximadamente 5.000 habitantes. Temos un alto porcentaxe de vivendas unifamiliares, rondamos máis ou menos o 80% da poboación vive en casas unifamiliares, e o resto son edificios en altura, pero non gran altura, como moito entre 3-4 pisos. Leva unido a península dende 1985 e un dos concellos máis xoves da comunidade autónoma, que se independizou de Vilanova no 98. Os retos que creemos que temos na illa é a estacionalidade poboacional. Durante o verán triplicamos a poboación e iso nos complica moitísimo a xestión de residuos eses meses de verán. Ademais deso, moitas das vivendas que temos son de segunda vivenda, entón costanos moito chegar a toda a poboación todo o ano. Non temos persoal suficiente para concienciar a xente do tema de residuos, que é casi no que máis nos centramos na illa. E tamén, evidentemente, o turismo leva a que crecen a restauración na temporada estival, xa que o número non o teño, pero temos moitos chiringuitos de verán que producen moitísimo residuo orgánico. Bueno, eso. Outro dos puntos que queremos resaltar tamén é que a responsabilidade de consumo. O noso consumo, de todos, non só da cidadanía, porque a veces falamos é como que non vai con nós, non? Son os demais, pero nós temos que dar exemplo. Temos que recordarlle a xente que non estamos aquí para... que non nos podemos olvidar do que vetamos á rúa, que podemos facelo dende casa, non? Aínda que a produción da población non sea a maioría dos residuos que se xeneran, porque os industriais sempre nos superan, pero ao final é o noso obxectivo dentro do Concello. Outro dos retos que temos, que nós principalmente a prioridade é a concienciación e a xestión dos residuos orgánicos, xa que sabemos, me repito, casi o 50% da basura que se xenera dos domicilios é materia orgánica. Se quitamos eso do fluxo que vai a Sogama, estamos mellorando moitísimo as nosas tasas. Bueno, se queremos, como se falouse moito esta mañán, do tratamento in situ, nós temos un problema, porque se queremos montar unha mini planta na illa, non temos espacio suficiente, ademais de que aos niveles de autorización para tratamento de sandage da fracción orgánica,
polas medidas de protección que temos na illa, non imos ser capaces de ter eso. O bo que temos nosotros, que non lle pasa a Llariz, que mover eses restos orgánicos ata outra planta, é que Sogama ten plantexado facer unha planta en Vilanova e nos queda relativamente preto. Cales foron as prioridades nos últimos anos na illa? Bueno, pois o impulso da compostaxe. Despois contarevos como se empezou na illa ca compostaxe, a concienciación cidadá, estamos cada 2 por 3 recordando aos veciños que todas as fraccións son importantes de separación e tamén a mellora da contenerización. Logo falarei tamén do Revitaliza, pero, bueno, o Revitaliza aposta un pouco por eliminar o contedor de restos, pero eu non o vexo compatible ca actual xestión de residuos, non? Se amenazamos a xente con que imos a quitar o contedor de resto, bueno, non sei, que imos facer cos cueiros dos nenos e dos maiores, non? Hai que pensar nesas cousas. Entón, o que nos facemos é intentar que se poñemos un contenedor de resto, non temos as illas completas de todas as fraccións, pero sempre vai asociado un contenedor de resto con un de envases lixeiros, non? E dende que se fixo, creo que foi ahora non teño, creo que non teño o ano. Dende que, fai 4 anos, me parece que foi. Dende que se actualizou esa containerización na illa, os porcentaxes melloraron. Están aí os datos de Coembes do 2020, que son os máis actuais que temos. Como vedes, a media española ronda os 20 de papel cartón, nos estamos nun 25. Tamén é verdade, non vou mentir. Temos un 30% de impropios. E non sei a razón. Non o podo dicir porque non o sei. E, sin embargo, en envases lixeiros temos un 37. Estamos casi duplicando... duplicamos a media de Galicia. Entón, eu creo que eso sí que funciona, que se falou de que queremos menos contenedores, pero que igual hai que poñer máis e recoller menos veces. Agora voume centrar un pouco nos biorresiduos. O noso impulso da compostaxe comezou no 98 con un proxecto LIFE que durou 3 anos, que se centrou na compostaxe doméstica. Bueno, con este proxecto fixéronse bastantes cousas. Dende un estudio para saber cal era o mellor modelo para a illa, probouse vermicompostaxe, compostaxe tradicional, probáronse diferentes modelos de composteiros individuais. Bueno, así en xeral non foi eso o que se observou. Fíxose unha compra de composteiros individuais cando se decidiu cal era o mellor modelo para os cidadáns da illa. Compráronse 2 tantas de 800 euros, 800 coins. E, ademais, que isto creo que é importante, a formación dos primeiros mestres composteiros. Estes primeiros mestres composteiros foron voluntarios, os propios cidadáns da illa, foron máis ou menos 20, e foron os vectores de información para o resto da cidadanía, porque nos concellos non temos suficiente personal para estar non en riba deles, sino para poder comunicar se teñen problemas, se poden resolverse dúbidas, pois non se pode. Estas persoas foron os que facilitaron que na illa funcione moi ben a compostaxe individual. Tanto que, bueno, sempre... Eu como mestra composteira agora sempre cando veñen a falar, eu fun o primeiro mestre composteiro e iban a Madrid a dar charlas porque o sistema funcionaba. Tamén, bueno, igual para quen sepa de compostaxe, sabe que a compostaxe non é que non se pode, si se pode, pero é máis costoso o proceso, que mellora cando a fracción orgánica se mezcla con resto vegetal triturado, funciona moito mellor, porque controlamos a humidade, controlamos a aireación, non necesitamos que non entre en anaerobiosis o proceso. Entón, fixéronse probas de cal era o mellor estructurante para a compostaxe. E, bueno, no noso caso foi o toxo, que isto é un punto importante na illa, que dende esta iniciativa sempre se
se reparte estructurante para os composteiros individuais das familias da illa. É un punto de encontro tamén para nós, para poder falar ca xente e para comunicarnos e decir, oye, pois teño problema, pois rompeume o composteiro. Sempre estamos 2 días a semana dispostos para a cidadanía e nos sirve como medida, non? Como ferramenta para saber que está pasando con estes composteiros, porque non sirve de nada repartir composteiros e non saber se a xente o utiliza, que podes usar mellor ou peor, pero polo menos, porque non, evidentemente non hai unha fórmula máxica para compostar, funciona de moitas maneiras. Isto é un punto de encontro para nós. Os concellos temos que estar dispoñibles para os cidadáns. Ademais, demos saída, agora mesmo xa non só se reparte toxo, porque temos un punto verde no que se recolle podas dos cidadáns, se tritura todo, entón xa non é toxo, moitas cousas, pero bueno, funciona igualmente para a compostaxe. Tamén, que o sistema de reparto estructurante, isto que vos decía do toxo, o punto de encontro, e tamén que con este proxecto se instaurou o punto limpo e ao lado temos o punto de recollida de restos verdes. Non había contenerización boa para vidrio, papel, cartón e tamén se invertiu en isto. Abrir un melón aquí para o tema de bonificacións que se fala. Eu teño esta dilema conmigo mesma de se bonificamos a xente que o fai ben ou realmente vamos a aplicar o que contamina paga, non? Que é o lema do medio ambiente. Creo que o cambio, se non podemos exixir á cidadanía o que teñen que facer, estamos perdidos, aínda que o cambio vai a ser brutal e se nos van a botar encima, evidentemente, pero nós, no 2006, sí que se apostou por facer unha pequena bonificación nas tasas de basura de 6 euros, porque se estancou, vimos que se estancaba a compostaxe individual, funcionou, volvéronse pedir composteiros, arrancou outra vez. Pero, claro, realmente o abaratamento que fixemos nas tasas non é traducido no que estamos no gasto de xestión de residuos. Anos despois apareceu o Plan Revitaliza grazas á Deputación de Pontevedra, que para nós foi un respiro, porque nos propuxo opcións para mellorar un pouco a nosa situación, non? Os coins que se repartiron a principio, coins son os composteiros individuais para as casas, os que se repartiron no 2000 non duran eternamente. Ao final é plástico e rompen. Non teño dato de todos os que se repartiron gracias ao Revitaliza, pero sabemos a día de hoxe que aproximadamente 500 están en uso, en bo uso, porque se fixo campaña continuamente, tanto telefónica como visitas, como na Toxo falamos ca xente. Son uns bons resultados, aínda que non é suficiente. Tamén se instalaron nas zonas onde non somos capaces de chegar cos coins, pois centros de compostaxe comunitario, que non me quero meter no funcionamento deles, porque funcionan igual que os de Allariz, que, realmente un dos nosos papéis como mestres composteiros é a revisión e o mantemento destes centros. Un apoio persoal técnico formado que a propia Deputación formou con medios propios, e que creo que é importante tamén resaltar, que a veces dáme a sensación de que o tema de residuos se vai un pouco para os departamentos de obras e servicios. Sí, é importante porque se necesita maquinaria e porque se necesita, pero creo que temos que molestarnos en ter xente preparada que coñeza o funcionamento de todo isto, da educación ambiental e da sensibilización. E, aparte, axudáronos con subvencións para a maquinaria, e outro dos puntos a favor é que teñen un servicio de préstamo, por exemplo, de trituradoras e peneiras, que é o que decía Bernardo.
non podemos tener cada concello unha trituradora, porque imos utilizar, bueno, con sorte, nos creo que se trituran cada 2-3 meses. Necesitamos, igual que é moi bo punto o de ofertar puntos para préstamo de aparellos electrónicos que non utilizamos moi a menudo, pois para isto tamén é importante, non? Que as deputaciones nos ofrezcan este tipo de servizos. Bueno, a instalación, eso que xa contei un pouco por riba, dos centros de compostaxe, é onde non podemos chegar cos coins. Isto teño mal, o primeiro instalouse no 2016 e o sexto que levamos do mes pasado, inaugurouse o mes pasado. Os nosos todos sempre son de 10 módulos, de 1000 litros, calculamos máis ou menos que dá atención a 250 habitantes. Hai en zonas en que a demanda é moito maior e o uso supera os 250 habitantes e outros menos. Para darvos un dato orientativo, do ano pasado, no centro das Laxes, xestionáronse 11 toneladas. 8 delas foron de residuos orgánicos separados nas domicilios e 3 de fracción vegetal. Funcionan os composteiros, pero non é suficiente, porque se sumamos o que costa mandar 11 toneladas a Sogama, os números non saen, eso é verdade. E que facemos co compost? Pois está moi demandado. Preguntan moitas veces, que facedes que non nos sobra? Porque en canto abres un módulo para que se recolla compost, desaparece máis nestes meses no que está a xente preparando a horta de verán. Fai pouco fixemos unha plantación de árbores, vímonos negros para ter un par de sacos porque non desaparece e o usa. Bueno, aquí un par de noticias e de fotos. Uno é un punto de información para recordar aos veciños que teñen a disposición a solicitude de composteiros individuais. A foto de abaixo é de, creo recordar, de un pequeno evento que fixemos cos veciños ao primeiro lote de compost que saiu, non? Para que veñan, para que vexan como funcionan, e repartiuse o compost. E outro, o noso gran problema é que facemos no verán, porque é un reto, porque aínda non o subsanamos e temos que poñernos xa con isto. Os chiringuitos lles ofreceu quen teña espacio para ter un composteiro, ofrecémoslles uns composteiros máis grandes de 800 litros e hai xente moi disposta a utilizalos, que de feito os que viven na illa os siguen utilizando durante o ano, pero hai outros que non hai tutía. Entón, por eso digo que imos ter que forzalos dunha maneira. O desconto creo que é moi bo premiar a xente, pero creo que a larga non vai funcionar. A noticia de que se fixo a reducción fiscal nas tasas. Que previsión de futuro temos? Como non nos dan as contas da cumplimento dos obxectivos da legislación da Directiva Europea, gracias ao Revitaliza, o seu apoio económico e técnico, imos facer un estudio técnico para diseñar unha folla de ruta para o cambio, porque temos que establecer un cambio tanto nas ordenanzas fiscais como na da xestión. Por outro lado, como ao final as concesións de servicios da recollida vanse actualizando cada certos anos, temos que ter en conta e empezar a cambiar a nosa relación con eles. Vamos a necesitar, se queremos xestionar os biorresiduos, temos que telos xa en conta, que conten, se non nos axudan as deputacións, que conten con nós para, contar con eles para que temos que ter un servicio de trituración ou de recollida de biorresiduos. E o maior problema tamén, a recollida selectiva de biorresiduos de grandes produtores, que tamén falaba Bernardo. Temos que ter unha solución, porque como vamos facer, como se vai recoller, cantos días, quen o vai recoller? Isto é unha das grandes solucións que veremos, espero,
traducidas na mellora das tasas de recollida. E nunca olvidar sensibilización, claro, pero de todo, de tanto transparencia, creo que é importante. Eu cando falo coa xente que coñezo, o das tasas, é que xa pagamos moito. Por que me vou molestar máis? É que as tasas, temos que decirlles aos cidadáns que as tasas non chegan, que non nos dan os números, de verdade. Nós o que nos funciona tamén é facer moitísima campaña, pois vale, a semana que ven faremos un reparto de embudos para a recollida de aceite. Outro problema é como chegar a eles. Eu como educadora ambiental tamén a veces creo que pecamos de enfocar a educación ambiental nos máis pequenos e creo que non funciona. Pero claro, como chegamos aos maiores? Quen nos escoita? Non mandamos folletos. Os folletos, falábamos agora no descanso, os folletos que se mandan ou a aplicación de Coembes, de aplicación que teñen para saber onde se botan os residuos, non funciona. Onte fixemos unha limpeza no Carreirón, na zona protexida da illa. As persoas que viñeron seguían sin saber que os guantes non van a envases lixeiros. Temos un problema con isto. Como chegamos a esta xente? Creo que é un dos retos que temos, un de tantos, porque hai moitísimos. Non quero seguir, que me enrollo moitísimo. Gracias a todos. Bos días a todos. Como representante do Concello de Arteixo, quero transmitir que é un placer poder estar aquí neste foro e dar a coñecer as actuacións que estamos desenvolvendo en materia de residuos para dar cumprimento á normativa europea, estatal e autonómica. Temos que dicir que somos un concello novato en materia de residuos, como explicarei dentro dun pouquiño, porque temos uns antecedentes históricos que se sitúan no ano 2018. Entonces, pido disculpas si metemos a pata. Ben, para comenzar vamos a poñer en contexto as características e peculiaridades do Concello de Arteixo que inciden directamente nas dinámicas de produción de residuos e, por tanto, nas estrategias que debemos establecer para unha adecuada xestión dos mesmos. A superficie do Concello de Arteixo oscila é aproximadamente de 94 km cuadrados e ten unha poboación de 33.200 habitantes, o que resulta nunha densidade de poboación de 353 habitantes por kilómetro cuadrado. 2/3 desta poboación viven en zona urbana, en 5 núcleos de poboación, e 1/3 desta poboación vive nunha contorna rural. Temos que sinalar que Arteixo, como seguramente xa sabedes todos, temos unha forte incidencia pola actividade industrial e empresarial. Temos un dos polígonos máis grandes de Galicia, que é o polígono de Sabón. Está agora a piques de funcionar ou de implementarse un novo polígono, que é o polígono de Morás, tamén de inmensas dimensións. Tamén estamos afectados polo polígono da Grela Bens, polígono que está situado na Concello da Coruña, pero estamos afectados no tocante ao complexo industrial da refinería, xa que parte da superficie desta industria se sitúa no Concello de Arteixo. Pola contra, tamén temos un sector primario bastante activo na zona suroeste do Concello, onde prolifera a actividade agrícola, forestal e gandeira, e, ademais, ten as características típicas do rural galego de alta dispersión da poboación. E, por último, temos que mencionar que durante a época estival os areais do Concello de Arteixo reciben aproximadamente 175.000 usuarios, que tamén, como podedes comprender, afectan directamente na produción de residuos. Como vos decía, o Concello de Arteixo hai un antecedente histórico que se sitúa antes do 1 de agosto de 2018, e é que ata esa data o Concello de Arteixo formaba parte do Consorcio das Mariñas, entidade que foi constituída polos concellos da área metropolitana da Coruña para dar
o servizo para atender as competencias que a normativa establecía en materia de residuos, basicamente a recollida, transporte e tratamento dos residuos domésticos, dos residuos urbanos. As características coas que desenvolvía o servizo esta entidade eran de unha xestión indirecta, había unha empresa contratada para a recollida e o transporte dos residuos. O modelo principal de recollida era con colectores de superficie que se basaban no modelo húmido seco, conformados polo colector orgánico e inorgánico, ao que se llaunaban as fraccións papel de cartón e vidro. E a planta de referencia era a planta de tratamento de Nostián, que está situada na Concello da Coruña, xusto no límite co Concello de Arteixo. Sen embargo, o Pleno da Corporación do Concello de Arteixo, por aquel entón, decidiu salirse desta entidade para xestionar, co obxecto de xestionar directamente os residuos mediante unha xestión directa, é dicir, con recursos propios do Concello de Arteixo. O modelo, en base a esta tesitura se aprobou o Plan Municipal de Xestión de Residuos e de aí saliu o novo modelo de xestión para desempeñar o servicio de residuos, que se basaba principalmente para os residuos ordinarios nunha contenerización de 5 fraccións. Conformaban áreas de 5 fraccións, é dicir, esa área consta ou alberga as 5 fraccións. A planta de referencia que se tomou para estes residuos ordinarios foi a planta de tratamento de Sogama, e a esta contenerización de 5 fraccións se uniron outras líneas de actuación, como foi a recollida porta a porta, que ahora mesmo temos activa para o papel e cartón, e estamos en trámites para implementar a recollida de bioresiduos para medianos e grandes produtores. Tamén se fixo unha actuación de fomento da compostaxe no medio rural, co reparto de composteiros individuais e actividades de formación. E ahora mesmo tamén estamos en fase proxecto de construción dun novo punto limpo, donde queremos aumentar o número de servizos que temos no actual e aumentar tamén a segregación. Este punto limpo está ahora mesmo, o proxecto xa redactado e está para construirse. Ben, centrándonos na contenerización, que quizáis é o elemento diferenciador con outros concellos da comunidade autónoma, podemos trasladar as seguintes características. Temos 220 áreas, tal e como as vedes así conformadas, e con eses volumes que temos abaixo de cada colector, o que resulta nunha densidade de poboación de 150 habitantes por área. Non todas as zonas cumplen con esta densidade, este é un promedio. Na zona rural, evidentemente, atenden a menos poboación, e na zona urbana hai zonas de moi alta densidade e que poden chegar a atender ou ter unha densidade de 200 habitantes por área. O modelo propio, o sistema propio de recollida é de carga superior bilateral, con vehículos monooperador e automáticos, é dicir, o sistema de recollida é automática, con un solo operario. Compre dicir que a este modelo de contenerización temos que darlle apoio no rural, en zonas de vivendas illadas e zonas de moi baixa densidade de poboación, lle damos apoio con colectores de carga traseira para a fracción resto. Ben, os datos que podemos trasladar da recollida do ano 2021 e que poden ser de interese é que para o papel e cartón o camión sale 20 veces de promedio ao mes, recollemos 540 toneladas no ano. Para o vidro o camión o vehículo sale 6 veces ao mes, recolleuse 603 toneladas. Para os envases lixeiros o vehículo sale 13 veces ao mes de promedio e recolleuse 347 toneladas ao ano. Para os orgánicos, para os bioresiduos, o camión sale de promedio unhas 16 veces e recolleuse 1094 toneladas ao ano, e para o resto o camión sale 60 veces ao mes, 2 veces por día, e recolléronse para este tipo de contenerización 5.893 toneladas no ano.
Ben, desde a nosa óptica, este modelo de containerización, pois, na pouca experiencia que temos, é dicir, desde o 1 de agosto de 2018 até agora, podemos dicir pois, que ten unhas vantaxas e que ten tamén uns reparos e que nós podemos trasladar da maneira seguinte. Como pros, nos valoramos positivamente que esta área que temos conformada ocupa unha mínima superficie na rúa, a longitude lineal creo recordar que era de menos de 6 metros, é dicir, unha praza e media de aparcadoiro, que é un dato que se ten moi en conta, lamentablemente, moitas veces. O enchido e baleirado se realiza por planos diferentes e entonces notase maior limpeza que noutros sistemas. Temos unha mellora estética e homoxeneidade, todos os colectores teñen o mismo alto e o mismo fondo e entonces se percibe como área como unha unidade compacta. Os veciños nos trasladan tamén que pode haber maior comodidade para o depósito dos residuos ao poder deixar os residuos, todas as fraccións, as 5 fraccións a un tempo, en comparación con o modelo que tiñamos anteriormente, onde o mellor colector orgánico e inorgánico se situaba moi afastado do papel e cartón e do vidro. Por último, tamén como unha ventaxa, percibimos que hai unha reducción dos riscos para os operarios debido a que reducimos o número de operarios que teñen que ir en estribo. Os contras, basicamente, pola nosa parte, vemos que é un sistema que ten pouca implantación aquí na comunidade autónoma e iso nos pode ser un problema para nós porque non hai sinerxias con outros concellos. O coste unitario por unidade de volume é maior, vale? Se o comparamos coa carga traseira ou coa carga estritamente lateral, aínda que pode haber xa informes que a longo prazo estes costes se poden reducir, estas diferenzas se poden reducir. E despois a localización queda condicionada e isto nos tuvemos bastantes problemas, sobre todo na implantación, porque tuvemos que mover localizacións de colectores que estaban consolidadas e trasladalos pois uns metros a uns metros de distancia. Esta containerización requere que a vía aérea este totalmente libre, non pode haber cableado, non pode haber cornisas, ou non pode haber farolas ou elementos que poidan perxudicar ou impedir o izado dos colectores. Seguramente outros concellos poden percibir outras contras ou outros prós. Estas son as que podemos trasladarnos a día de hoxe, tendo en conta a pouca experiencia de apenas 3 anos con este sistema. Ben, as accións futuras para dar cumprimento á normativa que vai a salir agora estatal e a vixente, a Lei 6/2021 e a Lei 22/2011, se ben as fraccións monomateriais temos uns datos máis ou menos aceptables en canto a calidade, sí que temos que traballar na cantidade de recuperación, temos que diminuir a cantidade que vai para o colector da fracción resto. Sí que temos malos datos da fracción biorresiduos. Percibimos que unha sola bolsa, un solo veciño pode perxudicar a 10 ou 15 veciños que o estén facendo ben. Entonces, estamos estudando establecer actuacións de identificación do usuario e, como xa vos dixe antes, a recollida porta a porta para medianos e grandes produtores. Tamén estamos valorando outro aspecto que non comentei antes nos pros e nos contras, que é o colector de biorresiduos. Sí que percibimos que a boca do colector é demasiado grande e iso facilita o bolseo, é dicir, que boten bolsas de gran volumen que normalmente van con residuos sin separar e iso perxudica a calidade dos biorresiduos que recollemos nese colector. Entón, estamos pensando en reducir a boca para que actúe como filtro, como tamiz, é dicir, realmente producimos 400-500 gramos de materia orgánica cada cidadán ao día e eso colle nunha bolsa pequeniña, non? Como vos dixe antes, temos xa redactado o proxecto dun novo punto limpo, onde se van
se vai aumentar a segregación dos residuos, as bocas de colectores. Tamén vai neste proxecto unha aula ambiental e un taller de recuperación e restauración dos residuos. Outra liña de actuación, outra liña de acción vai ser a educación ambiental. Tivemos un contrato administrativo de educación ambiental que incidiu no cambio de modelo. Non podemos actuar ou non podemos darlle profundidade porque o fundamental para nós ao principio era trasladar a información á veciñanza de que estábamos cambiando dun modelo. Entonces, durante un par de anos funcionamos cun contrato administrativo de educación ambiental donde se incidiu neses aspectos. E ora queremos realizar unhas actividades de educación ambiental, aproveitando cando teñamos a aula ambiental, que fomenta a prevención e a reducción dos residuos, é dicir, queremos reducir os residuos que se depositan na fracción resto e aumentar o depósito nas fraccións monomateriais e tamén aumentar a segregación. Por último, o establecemento de tasas fiscais dinámicas. Esta nomenclatura aínda non está definida, pero o que queremos é bonificar aquelas persoas que o fan ben, é dicir, que producen menos residuos e que separan ou que facilitan unha maior segregación nas casas. E isto iría unido ca recollida porta a porta ou caos sistemas de identificación de usuario. E, bueno, hasta aquí o que podemos trasladar da nosa experiencia. Quedamos a disposición por si queredes facer unha pregunta.